O cartel tamén é encargo de outro valdeorrés, aínda que el non vive todo o que quere en Valdeorras. É un gran artista moi polifacético, e a pesar de que xa un deseño seu formou parte do cartel das festas do Cristo, queríamos repetir, porque, como ben sabedes, as festas do Cristo, sempre, con anterioridade a que eu asumise a concellería, había unha parte artística, como era o Valdearte, no? Que daba xa o comezo a esas festas. Despois intentámoslo con Embarcarte, manter ese punto artístico dentro das festas, non só é troula, non só tamén queremos que a arte estea presente nas nosas festas, así é o seu carácter e así queremos mantelo. E a pesar de que foi autor, non estivera expoñendo que el recorde aquí no Barco. E ten unha obra espectacular, de unha calidade moi salientable, e queríamos que os valdeorreses e os barquenses se sintan honrados en vida, porque a nos gusta facer as homenaxes en vida. Despois de morto, o que che caia non ten, para min polo menos, non ten moito sentido. E o autor do cartel este ano será Anxo Baranca. Ese cartel virá acompañado con unha exposición que se fará, prevemos que se poida facer na Sala Banca. Aínda non falamos con eles, pero supoño que non terán ningún problema como todos os anos.